Bo día a todos e todas. Antes de comezar, dar as grazas por achegarvos aos ata aquí, por acompañarnos e por escoitarnos. Cando preparaba este discurso, e consciente da responsabilidade de ser a primeira intervinte, a persoa que ten que romper o seo en este primeiro fin de campaña, por que non chamaba a miña porta algún sofista para axudarme? Sí, un deses gregos do século V a.C. que ensinaban esa habilidade política da arte oratoria e convertían a quen a posuíse nun bo político. Porque, basicamente, esta arte consiste na capacidade de convencer os demais coas palabras. Pero ninguén chamou. Tampouco os grandes oradores, o admirado Castelao Otero Pedrallo, iban a vir a axudarme. Así que, bolígrafo na man e para diante. Mellor ou peor, tentaría transmitirvos o que teño na cabeza e, sobre todo, o que levo aquí dentro, no corazón. Os que me coñecen ben saben dos moitos defectos que teño. Un deles é ser como un libro aberto. Se estou triste, nótase. Se estou cansa, nótase. Se estou enfadada, nótase. E se teño un bo día, nótase tamén. Cos meus defectos e as miñas virtudes, estou aquí ante vos, tal e como son. Como todos os homes e mulleres que están aquí sentados ás miñas costas e aquí diante, mulleres e homes do BNG que están aquí para dar a cara sen complexos, seguros e decididos, e, sobre todo, con forza e ilusión. Estou convencida de que o que lle interesa a maioría dos veciños e veciñas é coñecer as propostas e alternativas de cada unha das forzas políticas e non escoitar esas voces que unha e outra vez repiten discursos monocromáticos profetizando catástrofes. Como, por exemplo, a primeira fase dun voceiro que hai unhas semanas apareceu nos buzóns das nosas casas. Cangas camiña cara ao abismo. Joder. Esas grandes voces visionarias son característica de inseguros, dos que teñen unha escasa capacidade para tomar decisións, cun pobre autoconcepto e con conductas de dependencia. Aquí non ides a topar visionarios. Aquí só están persoas con proxectos reais, proxectos como os que fomos quen de aplicar en estes 4 anos, a pesares das tremendas condicións nas que tivemos que gobernar, cunha oposición frontal e aguerrida, entorpecendo, cando non boicoteando, todo o que se impulsaba por avance de Cangas. Pero hoxe podemos presentarnos cun balance positivo, unha transformación profunda, que ten que continuar, porque, como di o noso lema, Cangas ten futuro. No Morrazo hai futuro. Temos alternativas en ese futuro, pasa polo BNG. Pasa porque os homes e mulleres do BNG consigan un apoio suficiente para continuar con esta transformación. O debate en esta campaña por parte de algún partido está centrado en deslucir, criticar e tratar de ocultar o único proxecto solvente, o do BNG. Pero decisión, forza e, sobre todo, traballo e dedicación nos avalan. Fronte a quenes nos acusaron con mentiras, a xustiza respostou contundentemente. Fronte aos que dubidaron e desconfiaron, incluso entre nós, aí están os feitos. Aí as sentenzas que nos deron a razón. Frente aos que din que nada se fixo, aí están as probas. Obras, equipamentos, servizos, recoñecementos, calidade de vida. Cometeremos erros. Como non, somos persoas e, como tales, erramos. E pido disculpas por eses erros dos que aprendemos para non voltar a cometer. Pero podedes estar seguros que todo o que se fixo foi pensando sempre no interese colectivo, nos veciños e veciñas, no noso concello, nunca no propio interese. Démolo todo, incluso condicionamos a nosa vida persoal por atender as nosas responsabilidades. E saímos tal e como entramos, co que levábamos posto, e coa conciencia limpa. Non todos poden decir o mesmo. Puidemos facer máis? Sí. Sí, se deran outras condicións máis favorecedoras. Se non estivésemos sumidos nesa profunda crise económica, se as combinacións articuladas e organizadas de outras forzas políticas que non creen na democracia participativa, cos sectores sociais adictos ao clientelismo e á prebenda, non actuasen dun xeito tan sucio e rastrero. Sí, puidemos facer máis. E faremos máis se a cidadanía confía en nós, porque somos honestos, sensatos, fortes e traballadores. E podo mirarvos os ollos cando digo isto.
Teño a certeza de que a sociedade canguesa e todo o Morrazo ten enerxías suficientes para superar a situación de crise na que estamos sumidos. E precisa gobernos que aproveiten esas enerxías canalizándoas e xestionándoas. Gobernos do BNG. Gobernos formados polos homes e mulleres como os que presentei ao comenzo e que están sentados ás miñas costas, cara a todos vos, dando a cara. Os próximos alcaldes e alcaldesas do Morrazo, Vilaboa, Marín, Bueu, Cangas e Moaña. Como me dixo onte un compañeiro, vamos a polo pleno. 5 alcaldías BNG. Forza, compañeiros e compañeiras. Xunto eles, e tamén sentados aí abaixo, están os que conforman a candidatura de Cangas. Homes e mulleres comprometidos, capaces, que nos contaxian de entusiasmo, que nos achegan enerxía nova, ideas renovadas e persoas nas que confiamos, porque nos amosaron o seu apoio sen dubidar. Grazas a todos. Entre eles hai 3 compañeiros que acumulan experiencia de 4 anos de goberno e traballaron desde o primeiro día no Grupo Municipal. Boa nomealos, o concelleiro de Xuventude, Óscar Graña, o concelleiro de Facenda, Xosé Xoán Santamaría, e o concelleiro de Desenvolvemento Local, Persoal e portavoz do Grupo Municipal, Óliver Álvarez. De todos eles, que podo decir? Sufrimos xuntos, reímos tamén, sodes amigos. E permitídeme correxir un medio que hoxe mesmo, en 2 novas distintas, di goberno en funcións, ou concelleira de turismo en funcións, tal e como aparece. Debemos ser os únicos concelleiros e concelleiras que estamos en función xa. Resulta que xa se celebraron eleccións e nós non nos enteramos. Cangas non adiantou as eleccións e ata o día 22 de maio seguiremos nos nosos postos, traballando por e para Cangas. Aproveito para lembrar que o vindeiro sábado aquí no auditorio teremos o concerto de Budiño como comenzo da celebración das letras galegas e numerosos actos en apoio da nosa lingua. A Concellería de Cultura, a Concelleira de Cultura continúa no seu posto, non está en funcións. Pero non se me esqueceu, non. Detrás dunha coraza de fortaleza, que algúns clasificaron de soberbia, e como era? Dictadora. Agóchase unha persoa extraordinaria, sensible, honesta polo seu compromiso total co pobo de Cangas, demostrando coñecemento do Concello, do funcionamento da Administración, das necesidades dos veciños e das veciñas, cunha capacidade de empatía que sorprende cando a coñeces. E, sobre todo, cunha capacidade de superación envidiable. Porque esa persoa pasou noites en vela buscando solucións aos múltiples problemas que surdían no día a día. Pasou noites en vela sufrindo polos continuos ataques persoais. E, a pesar de non descansar, entendo que moi doída, aparecía cada mañá cun sorriso, con forza e con decisión na casa do Concello para seguir traballando, con e sin adicación exclusiva. Esa persoa é Clara Millán González, a nosa alcaldesa, hoxe e sempre. E agora, grazas. E agora toca deixarvos co próximo intervinte. Unha gran persoa, e non precisamente polo seu físico, que é máis que evidente. El sí que aprendeu dos sofistas. Con todos e todas vos, o noso portavoz nacional, Guillerme Vázquez. Adiante, BNG.
Bueno, bons días a todas e a todos. Dende logo, agradecerlles que estén aquí con nós neste acto. É domingo, non? Un domingo pola mañán, polo tanto, dedicándonos seguro que unha parte do seu valioso tempo a escoitarnos neste acto. Estamos na campaña das municipais e, dende logo, pois o Bloque Nacionalista Galego pois ten algunhas cousas que decir, algunhas propostas que facer. Non vou a deixar de empezar este acto referíndome a que por unha decisión absolutamente inxusta o actual alcalde do Bloque Nacionalista Galego, o alcalde de Arzúa, elexido no seu momento candidato do BNG nas próximas eleccións, non se vai poder presentar. E non se vai poder presentar por unha decisión absolutamente inxusta, diga que non diga. É dicir, o noso alcalde acaba pagando as consecuencias das decisións tomadas no seu día por outros alcaldes do Partido Popular. Por explicarlo brevemente, o noso alcalde acaba pagando as consecuencias da otorgación dunha licenza ilegal por parte dun alcalde do Partido Popular. Isto é o mundo ao revés. En calquer caso, volveremos a decir que o Partido Popular non se sairá ca súa en Arzúa e, dende logo, o Partido Popular non conseguirá apartar a Xaquín García da vida política. Non o conseguirán. E dito eso, naturalmente, todas as eleccións que se celebran, as eleccións municipais tamén sempre son importantes. Pero eu creo que non debemos descoñecer que no momento de crise económica, de crise social, ás veces da crise da propia democracia, aínda son máis importantes. Estamos vivindo nunha situación donde demasiada xente do noso país, demasiadas persoas pasan por momentos de dificultade, de moitas dificultades nalgúns casos. Non podemos descoñecer que, como consecuencia das políticas de dereita que se están aplicando por parte do Goberno central e por parte da Xunta de Galiza, moita xente, dende logo, está en situación de paro, demasiados xóvenes non atopan traballo, demasiadas políticas de dereita que fai baixar os salarios da xente común, e falando de xóvenes, donde xa ser mileurista é prácticamente un luxo. Non imos descoñecer que a política da dereita rebaixa pensións, algún di que conxela, rebaixa pensións ao mesmo tempo que os prezos suben e, polo tanto, colocando a moitos dos nosos pensionistas en unha situación moi difícil, cada día máis difícil. Isto está acontecendo ao noso arredor. Non podemos descoñecer que moita xente que hoxe ten traballo ten medo, e non me extraña que o teña, a perdelo. Non podemos descoñecer, polo tanto, que cada día máis xente, como consecuencia da aplicación desa política de dereitas, o pasa peor. E a esa política de dereitas hai que facerlle frente tamén dende os concellos. Tamén dende aí hai que facerlle frente. Non se pode seguir cunha política a que practica o Partido Socialista e o Partido Popular. Aí eles sí están de acordo. Ese sí que é un auténtico bipartito na práctica. Un auténtico bipartito. Esa política donde a única preocupación que ten é a conta de resultados dos banqueiros. Nós podemos atoparnos en situacións tan tremendas como unha persoa que no seu día foi a pedir unha hipoteca para mercar unha casa,
resulta que porque está en paro, perde naturalmente, non pode pagar naturalmente esa hipoteca e como consecuencia non somente perde o piso a casa, sino que ademais lle debe miles de euros ao banco de turno. Pero como podrá ser posible seguir en esta situación? E cando, como Bloque Nacionalista Galego di, é que iso hai que resolvelo, é que iso non pode ser así, a contestación, e é a dos dous, ou oíchedes o señor Rajoy dicir algo diferente. A contestación é que non se pode resolver esa cuestión porque afectaría a solvencia dos bancos. A solvencia dos bancos. É dicir, que a preocupación da dereita, da política de dereita, é a solvencia de Botín. E a nosa preocupación, a preocupación de calquer persoa e forza política normal, terá que ser a solvencia das persoas, a solvencia das familias. E que eu lles digo que a min a solvencia de Botín é que non me importa nada, absolutamente nada. E máis, aínda que pagar algún imposto, seguiría tendo moita solvencia e contribuiría a contar con cartos para resolver problemas da xente. E iso é o que está acontecendo. E podemos atoparnos con que empresas que obteñen beneficios multimillonarios, como é Telefónica, ao mesmo tempo despiden ou queren despedir a 6.000 traballadores e traballadoras. E como se pode seguir así cos gobernos mirando para outro lado? É insostível. A política de dereita é boa para a banca, pero é mortal, letal para a maioría da xente, para os asalariados, para as pequenas e medianas empresas, para os autónomos. E, polo tanto, nestas eleccións tamén temos que pensar en clave de apoiar a forzas políticas como o Bloque Nacionalista Galego dispostas a combatir esta política, naturalmente con propostas para mellorar as cousas. E deberíamos estar en campaña electoral todas as forzas políticas debatendo ao redor de propostas, cada unha as súas, de como mellorar as cousas. A nivel municipal, por suposto, e a nivel xeral tamén. E, dende logo, hai grupos políticos que prefiren seguir enzarzaos en eso que se dan chamar e ti máis. E, dende logo, eludindo calquer tipo de debate sobre que propostas teñen para resolver as cousas. Nós estamos facendo un esforzo por introducir as nosas propostas dentro dese ruído do ti máis que o asulaga todo. E por eso propoñemos cousas tan elementais como suprimir dunha vez por todas as diputacións para dar paso ás comarcas e ás comarcas urbanas. Que é unha boa pregunta que nos temos que facer. Por que Partido Popular e Partido Socialista non quererán debatir destas cuestións? Pero por que non quererán? Digo isto, e o teño dito en outras ocasións, porque se eu lle pregunto a vostedes si saben cal é o nome do presidente ou presidenta da Diputación de Madrid, pois igual, efectivamente, chegaríamos á conclusión, porque creo que non o saben, chegaríamos á conclusión de que, home, que en Madrid non hai Diputación. Digo isto porque non estamos falando de nada tabú. Suprimir as diputacións melloraría as cousas sin que a Isabela Católica se lle moveran as entretelas. Estou seguro, a pesar do que crean o Partido Socialista e o Partido Popular.
E deberíamos estar falando de como financiar mellor unhos concellos galegos que levan anos e anos soportando un financiamento inxusto. E deberíamos estar falando da eliminación do canon da auga que o Partido Popular pretende cobrar a veciños e veciñas despois do 22 de maio. E deberíamos estar falando de como apoiar o comercio frente a aqueles que din que o futuro pasa polas grandes transnacionais comerciais que se acaban levando de paso os beneficios fora deste país. E deberíamos falar de saneamento das rías e deberíamos falar de pesca e de sectores productivos e arredor deso debería estar xirando este debate. E nós, o Bloque Nacionalista Galego, como digo, si temos. Pero poderíamos seguir falando e debatendo de como conseguir aumentar os ingresos do Estado, esos que din que son en este momento insuficientes. E, polo tanto, deberían debater os demais con nós a nosa proposta. Nós si decimos que é posíbel ter máis ingresos. E non só é posíbel, é doado. Só hai que facer unha reforma fiscal progresiva de maneira que quen máis ten, máis pague, e non como agora, que paga máis quen menos ten. Reforma fiscal que non se preocupen vostedes, aínda que os multimillonarios que os hai pagaran impostos que non pagan, seguirían sendo multimillonarios. Quero decir con isto que cando un lee que fulano de tal ten unha fortuna de 9.000 millóns de euros, e eu sempre digo que non sei canto é 9.000 millóns de euros, bótenlle vostedes a conta aí. Si pagase 7.000 millóns de euros en impostos, seguiría tendo 2.000 millóns de euros. Non a dá gastado en caviar, aínda que durase 450 anos. E fíxense por onde. Con esos 7.000 millóns resolvemos toda a problemática do ferrocarril no noso país. É dicir, seguiría sendo multimillonario e nós teríamos un ferrocarril moderno e todo ao mesmo tempo. Si se pode e se debe facer unha reforma fiscal, pero poderíamos falar e debatir de combatir o fraude fiscal, de regular esos paraísos fiscais onde esconden os cartos moitos e moitas que os teñen. Poderíamos estar falando de regular a banca. Pero a vostedes lles parece normal que o Banco Central Europeo este prestando os cartos a 1,25% e lle presta unha banca que a sabello vai a cobrar aos estados eso que se dan chamar a débeda dos estados, a débeda pública, o 3%, o 4%, o 5%. Pero como que non hai outra alternativa? Pero non sería mellor que o Banco Central Europeo prestase os cartos directamente aos estados a ese 1,25%? Pero a ustedes lles parece normal que si un que está aquí ao lado lle di, mire, présteme 1.000 euros, e dille ti, non, yo vou a prestar a aquel outro para que a ti te cobre 1.500. Pois isto é o que están facendo. Como non é posible facer outra cousa? E desto deberíamos falar. Como podemos falar de disminuir gasto? Claro que sí. Como non vamos a poder disminuir o gasto militar? Claro que sí, retirando as tropas de Afganistán, deixando de gastar gasoil, voando sobre Libia ao servicio de Sarkozy. E se a vostedes lle preguntaran, prefire vostede gastar esa cantidad de cartos que se gasta en perseguir xa Sheikh Bin Laden, que por fin xa non está neste mundo, ou mellorar as pensións ou servicios sociais públicos,
vostedes, cada un de vostedes no seu interior, na súa cabeza, que contestarían? Eu estou convencido que preferirían que se dedicara a outras cousas. Bueno, polo tanto, desto deberíamos estar falando e os demais non queren. Bueno, eu sei, e agora volverei a decir que teño un tempo limitado de intervención, pero xa me fun perdendo cunha cousa e con outra e intentarei ir rematando. En este contexto anda o Partido Popular preocupado. Non solamente anda a vender outra vez mercancía falsa, eu levo dicindo que as promesas do Partido Popular son tan falsas como unha moeda de 5 euros. Exactamente igual de falsas, foron nas eleccións autonómicas, síguenos sendo agora, non? Pero andan, dende logo, preocupados, sobre todo, porque aumenta a simpatía, a corrente de simpatía hacia o bloque nacionalista galego. O Partido Popular sabe que o adversario a bater é o bloque nacionalista galego. E por eso, día tras día, o Partido Popular nos dedica o mellor das súas baterías dialécticas. Onte na Coruña, o señor Núñez Feijóo volveu a afirmar o seguinte: votar BNG é votar PSOE. Fíxense vostedes, Non, porque isto... Pero hai máis, dixo, votar BNG é votar Zapatero. Eu, de verdad, dixen aquilo de Jesús, María e Xosé, Dios mío bendito, a donde vamos a parar, non? Dice, eu, a verdad... No, sí. No, porque a verdad que lle chega, non? Quero decir con isto que cheguei a pensar, dice, pero faríamos as papeletas mal. Igual hubo un erro de imprenta. Bueno, aí está Monse. Digo, pensei, Monse, meteu a pata Monse. Pero non, esta mañá que cheguei e quedei tranquilo. Mire, en realidad o que pasa é que o Partido Popular pensaba que estas eleccións para eles ían ser un auténtico paseo militar, non? Pero non, este aquí que atoparon un problema. Dende logo, atoparon un problema no bloque nacionalista galego. E, polo tanto, eu que lles quero decir é o seguinte: se o bloque nacionalista galego é un problema para o Partido Popular, eu por unha vez, e sin que sirva de precedentes, invítolles a que fagan caso ao señor Feijóo e que, polo tanto, voten Bloque Nacionalista Galego para aumentarlle o problema, para que lle dé incluso dolor de cabeza. Somos a alternativa ao Partido Popular neste país. Non hai outra. Sabémolo nós e o saben eles. Ese Partido Popular que, por certo, tamén onte alababa na Coruña a don Francisco Vázquez. Que raro, verdad? Que raro. Bueno, alababa a don Francisco Vázquez porque o Partido Popular e Paco Vázquez, a verdad, sempre se entenderon ben. En case que todo, non? Teñen a mesma ideoloxía, casposa, reaccionaria e bella, a mesma, non? Pero en calquer caso, sobre todo porque comparten unha cousa, e é o odio ao galego, o odio ao idioma galego, e aí, francamente, están absolutamente de acordo. E anda o señor Feijóo tamén, demonizando as coalicións. O Partido Popular, que ese sí é unha coalición, hombre. Unha coalición entre a dereita e a dereita extrema, donde, por certo, quen manda é a dereita extrema. Tan extrema que fíxense vostedes que o Partido Popular, que tantas condenas e tantas, en fin, afirmacións de democracia, en fin, pide aos demais. A estas alturas ni siquiera é, e hai que decilo, porque eles se meten en estos berenjenais, a estas alturas ni siquiera é capaz de condenar o franquismo. A estas alturas sigue impedindo, falando de Coruña, que a estatua de Millán Astray, aquel demócrata republicano de toda a vida, poida ser retirada da Coruña. Siguen defendendo a caspa, a dereita extrema, dende logo, nada menos que a un lexionario fascista.
E a cabra, neste caso, sí que non tiña ningunha culpa. Era el solamente. E para ir rematando, o Partido Popular si ten un programa para estas eleccións, é o seu programa oculto, pero teno. Partido Popular, despois do 22 de maio, como decía antes, si cobrará polo canon da auga, si seguirá privatizando servicios públicos, si fará recortes na sanidade e no ensino público, si reducirán o emprego público. Hoxe mesmo xa se fala de miles de funcionarios menos en 3 anos. Ese é o programa oculto do Partido Popular e ese é o programa que temos que combater votando Bloque Nacionalista Galego. Somos o muro de contención frente á dereita. Apoiando, votando o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular sabe que non entrará nos concellos galegos. Polo tanto, nos pedimos o voto, pedimos o apoio da xente que quere un futuro mellor, quere un futuro diferente, o que lle pon en riba da mesa a dereita. Un futuro para os xóvenes, para as mulleres, para os traballadores e traballadoras, da xente que se sinte galega de corazón, que leva a Galiza no corazón, dende logo da xente que se sinte de esquerdas. Amigas e amigos, digan o que digan, hai alternativa, hai futuro. Hai non Galiza, hai non Cangas, da man do Bloque Nacionalista Galego. E con Clara Millán, que será a futura alcaldesa de Cangas, vos deixo. Bos días a todos e a todas e moitas grazas por acompañarnos. Antes de empezar, xa vou ser eu a que vos pida algo. Un forte aplauso para os próximos alcaldes de Bueu e de Moaña, Xosé Manuel Millán e Félix Juncal, e para as alcaldesas de Marín e Vilaboa, Pilar Blanco e Ornella Fernández. Estou aquí para 4 cousas. Para dar as grazas, para quitar caretas, para rendir contas do noso traballo nestes 4 anos e para facer propostas de futuro. Como sabedes, estamos a punto de rematar 4 anos complexos e quero darlle as grazas de corazón á miña familia, a Óliver, Merchi, Xosé Xuán, Óscar e Antón, a Asamblea Local do Benegá e a todos os veciños e veciñas de Cangas que me apoiastes e me destes ánimos para seguir en momentos moi difíciles. Grazas a vos non claudiquei. Grazas a vos fun quen de enfrentarme coa cabeza alta ás mentiras, ás descalificacións, ás amenazas e á ruindade de algúns, e grazas a vos estou hoxe aquí con máis forza ca nunca. Moitas grazas. Grazas. Quero aproveitar tamén para lembrar a 4 amigos que nos deixaron físicamente durante estes 4 anos, pero que viven no meu recordo e me transmiten cada día enerxía e alento. A Carmiña, a Antonio, a David e a Xesi. Grazas por ter existido. Sen vos, a vida non ten a mesma cor. Grazas.
E agora toca quitar caretas. Para elo, nen siquera vou nomear os que se esconden detrás. Non o vou facer por dúas cousas, porque non valen a pena e porque non o merecen. Coñecerédelos polos seus feitos e polos eslogans de campaña. Empecemos cos primeiros. Rebélate. Claro que nos rebelamos. Rebelámonos ante a coacción, ante as ameazas e ante os secuestros. Rebelámonos ante a hipocresía. Rebelámonos ante os que abandonaron o goberno porque non quixen prevaricar. Non aplaudades porque o mellor pensan que por eles, ainda por encima. Rebelámonos ante a presunta esquerda que contrata asesores persoales que pagan os veciños e veciñas de Cangas. 2. Rebelámonos ante os que din estar en contra dun porto deportivo mentras lle cambian o uso industrial ao Salgueirón para convertilo en residencial e votan en contra de pedir o rescate da concesión á Autoridade Portuaria de Vigo. Rebelámonos ante os personaxes que prometen melloras salariais, así como moídes, os traballadores municipais a cambio de afiliarse a certo sindicato. Rebelámonos ante os que din que apoian as asociacións de maiores ao mesmo tempo que afirman que o local social hai que tiralo. Rebelámonos ante os que acusan o BNG de pactar co gran capital, mentras son eles os que lle tenden a man para que lla enchan de billetes e manteñen reunións en lugares pouco apropiados. Rebelámonos e rebelarémonos sempre, porque non estamos nas institucións para servir o pobo, e non para que o pobo nos sirva a nós. E levamos 4 anos demostrándolo. E agora pasemos a falar dos seus correlexionarios, cos que preparan conxuntamente os asuntos plenarios, inda que vos pareza mentira. Cangas quere. Eu pregúntome, ou mellor dito, vos pregunto a vos. Cangas quere un alcalde eternamente cabreado? Cangas quere unha persoa que impediu que se rematase a piscina municipal, porque non lle pagou ni un só euro á empresa que comenzou a construíla, a pesar de ingresar 1.800.000 nas arcas do Concello como contrapartidas económicas os convenios de Aldán e Masó. Cangas que era un grupo que votou en contra de que se comprasen os terreos para a construción do Centro de Saúde do Ío. Cangas que era un individuo que quería convertir a gardería do Ío nunha aula da natureza. Cangas quere a un señor que non respeta o descanso dos veciños, e hai aquí persoas que o saben. Cangas quere a un partido que pretende que lle suministremos enerxía eléctrica a case toda a provincia e parte do estranxeiro. Cangas quere a un partido que abortou o proxecto empresarial e industrial do Morrazo, creado polo Bloque cando gobernaba na Xunta. Cangas quere a un partido que dende a Xunta se nega a facerse cargo da depuradora municipal. Cangas que era un individuo que desde o seu posto na Deputación se negou a construir un campo de herba artificial para o Alondras. Quere Cangas a un partido que recorta en máis de 20.000 euros a subvención á Mostra Internacional de Teatro, en máis de 15.000 as axudas ao Centro de Información á Muller. Cangas que era un partido que pretende meternos nunha área metropolitana onde mandaría a Xunta e o Concello de Vigo, e nós seríamos simples convidados de pedra. Cangas que era un señor que di agora que se é alcalde visitará as parroquias cada mes e durante os seus mandatos non fixo nada absolutamente por eles, evitando ademais que se crearan asociacións veciñais. Quere Cangas a un home que aprobou sendo alcalde a construción do Porto Deportivo do Salgueirón e que agora di que respetará o desexo da Confraría de Pescadores?
ou que era un partido que evitou que a residencia de maiores e o centro de día de Aldán se convertise nun centro público. Pois, como di o dito, quen non o coñeza, que o compre. Vou vos decir un segredo, eu non lo vou votar. E agora tócanos a nós, agora tócanos rendirvos contas e vámoslo a facer con orgullo, porque nunca Cangas inaugurou tantas obras e nunca houbo tan poucas placas de inauguración co nome da alcaldesa. Non hai ningunha. Todas as placas levaban o nome dos veciños e veciñas do lugar onde se inauguraron. Nestes 4 anos fomos capaces de pôr en valor o casco histórico de Cangas e recuperamos espazos para o paseo, o lecer e o pequeno comercio, como o Irado do Señal, a Rúa Sol, a Rúa Cega, a Rúa San Xosé, a Rúa Tranco, o Paseo do Señal, Eduardo Vincenti, Fomento, Mártires do Anguieiro. E por primeira vez na historia alumeamos todos e cada un dos seus recunchos. Comprometémonos coa sanidade pública e cumprimos. Cumprimos mercando os terreos para a construción do Centro de Saúde do Ío, acondicionando a unidade de atención a drogodependentes, ademais de apoiar a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública nas súas reivindicacións. No eido do Benestar construímos 12 vivendas sociais na Choupana, habilitamos un albergue para persoas sen recursos na Casa dos Pobres, colaboramos no mantemento do comedor social, comprometímonos coa prevención da exclusión social cedéndolle un local municipal a Expansín e a DOA e asinamos un convenio con Adicán no que se lle cede un magnífico local nas dependencias do centro social. Defendemos o ensino público coa construción do Colexio de Castrillón e o de Nazaré, e habilitando comedores escolares nos colexios de Aldán, Nazaré e o Ío. Recuperamos espazos para os máis pequenos, o Parque Infantil do Señal, o de Nazaré, o do 25 de Xullo, o da Caína, o da Alameda de Aldán, o de Nerga e o do Socotelo. Ofrecímoslle novos espazos aos xóvenes coa construción do local de ensaio de Cima de Vila, a pista de skate, a Casa do Pobo para os ensaios da banda de música, a creación da Escola de Teatro e a cesión da antiga Escola Infantil da Retirosa para a Escola de Gaitas. Comprometímonos coa cultura, co arranxo integral da Casa da Cultura, ademais de apoiar a todos os colectivos culturais do Concello nas súas actividades. Recuperamos espazos para disfrutar das nosas magníficas paisaxes acondicionando o mirador da Fonte Nova, no Igresario do Ío ou o entorno da Capela de San Roque. Conseguimos un récord histórico en bandeiras azuis e a distinción de excelencia internacional en salvamento e socorrismo. Construíuse a nova lonxa e acondicionouse a Praza de Abastos. E conseguimos algo que ata agora nunca se conseguira, que os veciños e veciñas das parroquias contasen cos mesmos servizos e equipamentos cos do centro de Cangas. Exemplo delo é o remate prácticamente da rede de saneamento e abastecemento de agua, a construción de pabillóns deportivos na parroquia de Darbo e do Ío, a construción da gardería do Ío e a renovación da Choupana, a pavimentación de máis de 90 viais municipais en todas as parroquias e a instalación de máis de 600 novos puntos de luz. E despois decían que non íbamos a alumear unha nova Cangas. Ademais, estamos elaborando conxuntamente co tecido empresarial da Portela un plan especial para regularizar o parque empresarial e aprobamos un avance moi pormenorizado do plan xeral no que se contou en todo momento coas suxerencias de veciños e de colectivos. E para rematar, a pesar do que digan algúns, que todos sabemos por quen veñen mandados,
Recuperamos os antigos terreos da Casa do Mar onde se está a construir o mellor centro social da provincia. Eu tampouco pretendía aburrirvos, o que pasa é que se fixaron tantas cousas que as teño que contar, porque se non as conto agora, cando eu vou facer. Así que por eso decía ao comenzo que temos que sentirnos orgullosos, moi orgullosos. E agora toca mirar o futuro inmediato, o futuro de dentro de 15 días. Non vos imos facer promesas que non poidamos cumplir, pero sí que nos comprometemos a seguir deixándonos a pel, traballando cada día por todos e por todas vós. Seguiremos potenciando as parroquias, construindo centros socioculturais para que poidades desenvolver as vosas actividades. Construiremos unha escola infantil e un local de ensaio para a banda de gaita Estromentelo e a coral da parroquia de Coiro na Retirosa. Habilitaremos lugares para os pequenos e as actividades ao aire libre nas aldeas. Impulsaremos a creación dun museo municipal. Exixiremos a Xunta que dunha vez por todas construa o Centro de Saúde do Ío e poremos a súa disposición os terreos para a construción do Centro de Alta Resolución. E aquí quería pararme un segundo. Fai uns meses, o do segundo eslogan, me confundo sempre o primeiro co segundo, Cangas quere, un dos innombrables. Decía que se iba a construir o Centro de Saúde do Ío e que xa a Xunta estaría disposta a construir o Centro de Alta Resolución se contara cos terreos. A cuestión é que conta cos terreos desde fai 2 anos para construir o do Ío e ainda estamos esperando a que fagan non un proxecto, senón un esbozo dese proxecto. Así que lle pido os veciños e veciñas do Ío, que como fixeron durante todos estes 4 últimos anos, sigan loitando xunto con nós para que ese centro de saúde tan necesario sexa unha realidade. Agora non vale que digan que o van a facer. Tuveron oportunidades para elo e votaron sistematicamente en contra. Esa é a única verdade. Defenderemos a xestión pública do cuarto hospital de Vigo e a inclusión dos usuarios de Cangas no mesmo. Xestionaremos a construción dun centro de día, unha residencia para maiores pública e unha casa de acollida para mulleres maltratadas. E aquí tamén me quero parar. Debemos recordar que mentres na Xunta gobernou o BNG dende vicepresidencia, se chegou a un compromiso para mercar a residencia da terceira idade de maiores, de Herbello, Aldán. Chegou Núñez Feijóo e convertiuna nunha residencia privada, donde ademais non me vou a cortar en absoluto en decir que os usuarios non están sendo atendidos como deberan. Explícome. Se necesita de personal para a limpeza que non se ocupe dos propios pacientes. Evidentemente, as residencias privadas buscan o seu interese económico e pensan menos no interese dos usuarios e dos pacientes. Perdemos unha oportunidade, pero isto non vai a quedar así, porque, como digo, vamos a exixir unha residencia para maiores pública e un centro de día públicos. Exixiremos a Xunta que asuma a depuradora, que avance no proxecto empresarial e industrial do Morrazo e na aprobación do PERI da Portela. E tamén nos podemos parar aquí un momento a falar da depuradora. Levo 4 anos oindo falar de coliformes. Ademais, é que hai membros do Partido Popular que consideran que os do Bloque non sabemos o que é un coliforme. Entonces nos lo repiten pleno a pleno. A gran cantidad de coliformes que existen na depuradora. É normal tamén que existan coliformes na depuradora. Digo, se non están aí, sería preocupante. Bueno, pois, persoalmente, me puxen en contacto co conselleiro Agustín Hernández Fernández de Mesa
de Rojas, perdón, me parece que con tanto apelido me confundo, e se negou a que fose a Xunta a que xestionara esa depuradora, mentras tuvo un dos seus líos eternos co alcalde de Vigo por querer xestionar a de Vigo. Si quería xestionar a de Vigo e non lle deixaron, nos estamos dispostos a que xestionen a nosa depuradora. Así que ya damos enteiriña para que conten eles os coliformes. Cando falo de que exixiremos a Fenosa e a Xunta o traslado inmediato da subestación a Portela, tamén me quero explicar. Nestes anos, a parte das moitas cousas que nos pasaron, houbo un día, me parece que foi ademais na ponte de novembro, onde sufrimos un apagón de máis de 7 horas. Un sábado, no que ademais me parece que xogaba o Madrid, co cal todo era moito máis complexo. O anterior alcalde de Cangas permitiu que en 2 ocasións, mentíndolles os veciños, se ampliara a subestación de Fenosa no lugar onde está. Pero, cando pasou a oposición, cambiou de opinión e dixo que non se podía facer ningunha ampliación. Polo que, como tampouco se trasladara aínda, sufrimos un apagón, como digo, de máis de 7 horas. E aínda tuvo a desfachatez de acusar o goberno municipal dese apagón. Os empresarios da zona da Portela están dispostos a ceder terreos a Fenosa, evidentemente a cambio de contrapartidas, para que a subestación se traslade. Así que traballaremos xuntamente con eles para que en moi pouco tempo o traslado da subestación sexa unha realidade. Promoveremos a construción dunha aula de interpretación no entorno do Facho. A verdade é que nos negamos a que tiraran abaixo a Galescola para facer unha aula de interpretación porque aínda nos siguen parecendo máis importantes os nenos e as nenas cos pásaros. Pero iso non quer decir que non queiramos que se faga unha aula de interpretación. Remataremos, por fin, coa construción da piscina municipal. Reclamaremoslle a Costas do Estado o acondicionamento do Paseo de Rodeira e a construción de paseos de madeira na praia de Vilariño e da Area Brava. Continuaremos coa elaboración do Pesón en colaboración cos veciños, como fixemos ata agora. Construiremos 2 aparcamentos soterrados no centro da vila e ordenaremos as prazas de aparcamento en superficie. Colaboraremos, como ata agora, coas asociacións veciñais, culturais, juvenís e deportivas, dándolle todas as facilidades para desenvolver as súas actividades. E recuperaremos o patrimonio etnográfico en todas as parroquias. Pero para levar a cabo todo o que vos acabo de contar, conto cun equipo de persoas que están aquí detrás miña, valentes, capaces e loitadoras. Un equipo no que se une a experiencia do actual Grupo Municipal do BNG no Goberno e a incorporación de persoas que veñen participando activamente na vida política, económica, social e cultural do Concello. Un colectivo humano que reúne cualidades para formar un goberno municipal compacto e eficaz, para integrar o que, sen dúbida, ha de ser, se contamos co voso apoio, o mellor goberno da historia de Cangas. Grazas e adiante co BNG.